Con estes movementos honran a Virxe do Rosario. É a danza da cervela, un baile tradicional desta pequena parroquia do Incio, na que 4 bailaríns manteñen vivo este evento único en toda Galicia. É unha danza religiosa que se trata dunha serie de actos de reverencias pois aos santos que saen na procesión. Os santos van sair por aí e van baixar todo por aí, polo campo da festa. Entón, xusto aí máis ou menos vai se colocar a Virxe do Rosario. Entón, a procesión consiste primeiramente en facer unha serie de reverencias á Virxe, a que é a protagonista. Ao carón da igrexa e acompañados da música tradicional galega, estes danzantes locen uns espectaculares traxes cheos de cores e únicos para a ocasión. Pois leva un pantalón cunha raia con unha franxa roxa, como vedes abaixo tamén uns picos que combina ca raia, despois un pano na que os levamos os 4 e ben colocaos a este lado, e despois, como vedes, un gorro moi adornado con moito colorido, como ten que ser ao son das flores. Unha danza original que leva celebrándose alo menos 500 anos e na que para manter a súa esencia a clave está en transmitila de pais a fillos. Transmítese de xeración en xeración e xa inculcancho xa dende ben cativo. A mí sempre me gustou o tema de danzar. Eu cando viña aquí á festa, pois fijábame moito nos danzantes, como bailaban e tal, era algo que me gustaba. De feito, comecei a bailar desta danza popular desde pequeniño e hai 7 anos que comecei a danzar aquí. É unha cita especial enmarcada nas festas patronais de Santa Lucía, na que os veciños da parroquia aproveitan para botar a vista atrás. Como recordo, pois, moi ben. É unha tradición que sempre houbo e que sempre é o que lle dá valor á festa. Se falta, é que se hai festa e falta a procesión, acabouse tudo. Unha tradición que loita contra o perigo de extinción e da que se espera que non teña punto final.